que trata de difundir un manifesto que firmaron un bo feixe de asociacións culturais, sociais e de todo tipo do país para difundir o que a Vía Galega, unha vía de recuperación da soberanía do país. E eu quería, sobre todo, falar, xa que estou aquí un pouco como representante do mundo da cultura, especificar que cando falamos de soberanía, últimamente as noticias son sempre moi catastrofistas e tal vez hai que matizar que o que queremos dicir cando falamos de soberanía. Soberanía é, sobre todo, capacidade de decisión, pero na actual conxuntura na que realmente todo o que sexa propio, todo o que teña que ver coa identidade propia deste país está sufrindo un ataque como non sufría dende había moitos anos. Temos que entender que soberanía tamén quere dicir entendermonos a nos mesmos. A min gustame moito comentar unha anécdota moi simpática que aparece nun libro, fala de mariñeiros, falaba dun mariñeiro, que falaba dun mariñeiro que presumía de estar en todos os portos, de ter estado na súa vida en todos os portos de España. E entón empezaba a enumerar, empezaba pola Guardia, seguía por Bayona e chegaba hasta Ribadeo. Entón, el dicía que eses eran todos os portos de España. Aí o que hai, efectivamente, é unha falta de soberanía de pensamento. Hai unha falta de recoñecernos a nos mesmos, de non recoñecer que hai unha unidade que se chama Galiza, de non saber darlle nome a unha realidade que este home coñecía moi ben, por suposto, unha realidade xeográfica, social, cultural, idiomática, dende logo, pero despois non sabía que todo aquilo se chamaba Galiza. Para recuperar o nome de Galiza, recuperar esa soberanía intelectual, esa soberanía das ideas, creo que é imprescindible para despois recuperar o que é a soberanía que nos permitirá elixir que é o que temos que facer coa nosa lingua, como dispoñer dos nosos recursos enerxéticos, dos nosos recursos financeiros e de todo o que nos pode facer un pobo polo menos igual que aos outros. Para falarnos de todo isto, estamos aquí Ana Bringas, que é profesora da Universidade de Vigo, que nos vai explicar precisamente cal é a importancia de recuperar unha cultura para sermos donos de nós mesmos, e despois Xuxo Seixo, que creo que non fai falta presentalo, unha persoa histórica do sindicalismo galego, que vai explicar polo miúdo cales son os puntos principais deste manifesto Vía Galega e cal é a estrategia que nós queremos levar a cabo para recuperar ese nome, esa identidade, ese sermos nós mesmos. Sen nada máis, Ana. Ben, pois, moi boa tarde. Eu estou aquí como asinante a título individual do manifesto de Vía Galega. Asineino porque acredito plenamente na necesidade e na urxencia, además, de conformar un espazo onde se poidan xuntar os esforzos de todas as persoas de ben que amamos este país e que o queremos sacar desa situación de emerxencia na que nos atopamos como nación. Teño moitas razóns para apoiar a Vía Galega e para solicitar o voso apoio, pero aquí, como non teño moito tempo, pois só quero comentar un par delas, que son as que se relacionan máis directamente coa miña vida e con dous aspectos da miña vida que son centrais, que é a miña condición de muller e de feminista e a miña profesión docente. Comezando pola primeira, pois seguramente lembrades, porque está moi preto, que o 8 de marzo Galiza foi escenario das mobilizacións probablemente máis masivas de todo o Estado español, comenzando pola manifestación nacional do 4 de marzo aquí en Vigo, que, por certo, unha forza da esquerda española deu en interpretar como un ensaio xeral para a manifestación realmente importante que ia ser a do 8 de marzo en Madrid.
e evidentemente falaba da ignorancia de que aquí temos unha realidade propia e un feminismo autoorganizado. Despois, o propio 8 de marzo, tamén houve unha importantísima participación na folga de mulleres, na folga feminista, grazas, hai que dicir, ao traballo inxente que realizou a CIGA e especialmente as compañeiras da CIGA. As mulleres de todo o país, tamén os homes que apoiaron, pois fixemos movilizacións por todas as cidades, vilas e mesmo aldeas. E evidentemente non é casual que nos mobilizásemos tan masivamente. Isto non foi senón a plasmación de que estamos moi fartas, até o moño, poderíamos dicir, de aturar unha situación máis que insostible. Sufrimos unha fenda salarial do 28%, que supón que as mulleres traballamos uns 40 días ao ano de balde. Sufrimos peores condicións laborais que os homes, máis precariedade laboral, máis contratos a tempo parcial, temporal ou descontinuo, ou directamente traballamos en contrato. E por todo isto temos cotizacións máis baixas, soldos máis baixos, prestacións ao paro máis baixas e tamén peores pensións. E a fenda das pensións é do 35%. Se houvese que pôr unha cara á pobreza no Estado español, sería a cara dunha pensionista galega. Soportamos moita maior carga de traballo doméstico, de coidados. Este é un traballo non recoñecido, totalmente invisibilizado, que nos dificulta enormemente a conciliación da vida laboral e familiar. E, ademais, esta situación vese agravada polo deterioro dos servizos públicos que levan perpetrando, os recortes que levan perpetrando os gobernos do Estado e da Xunta nos últimos anos, aproveitando o pretexto da crise. E, por suposto, continuamos sendo vítimas da violencia machista, que se manifesta en todos os ámbitos da nosa vida, desde a violencia simbólica, o acoso laboral e sexual, a violación e a forma máis extrema que é o feminicidio, que cada ano cobra vidas de mulleres e de crianzas en auténticos actos de barbarie terrorista. Nada podemos agardar dun Estado español onde o sistema xudicial está ao servizo dun réxime machista, patriarcal e franquista, onde os xuíces non só non nos protexen, senón que vulneran os nosos dereitos, como quedou ben claro nas últimas semanas. Pero non nos enganemos porque a sentenza da Manada foi moi mediática, pero non é nin moito menos a única. Por esas mesmas datas, sen ir máis lonxe, houve outra sentenza aquí no país da que apenas se falou, porque non somos tan mediáticas como os delitos do Estado español. E aquí un maltratador por feitos probados de agresión sexual, malos tratos, lesións e ameazas foi condenado a 4 anos cando a Fiscalía lle pedía 15. Isto é unha burla intolerable. Nada podemos agardar dos gobernos do Estado e da Xunta. Rajoy xa dixo que non nos metamos en eso da desigualdade salarial e Feijóo preguntábase nun programa da tele española que unha huelga de mujeres, por que agora? Para despois, iso sí, rapidamente porse un lazo violeta, porque viu que a folga ia ter éxito. Entre mentres, segue financiando con cartos públicos colexios que segregan por sexo e que transmiten unha ideoloxía carca e misóxina. É imprescindible, logo, fortalecer o feminismo organizado en Galiza, un feminismo que atenda as particularidades do noso país e que non vai a rebufo das dinámicas madrileñas, porque nós temos unha realidade propia e as nosas condicións de vida como mulleres galegas están determinadas non só polo patriarcado, senón tamén pola falta de soberanía de Galiza sobre os seus recursos e pola irrelevancia política do país que resulta desta actitude de bo colonizado que ten o goberno da Xunta. Así que Vía Galega será feminista ou non será. E o segundo aspecto que quero comentar ten que ver, como dicía antes, coa miña actividade profesional. Son profesora da Universidade de Vigo dende hai máis de 20 anos. Nos últimos tempos, cada vez é máis patente, máis clara a desgalerización da universidade a todos os niveis e en todos os ámbitos. Isto resulta en gran medida das políticas neoliberais e privatizadoras que nos venderon como converxencia europea, a famosa Bolonia, e que tanto o goberno español como o da Xunta e o da propia universidade abrazaron con entusiasmo. E a situación que temos agora é que a Universidade Pública Galega actúa como un axente desgalerizador.
O noso alumnado cada vez fala menos galego, de xeito habitual, como resultado dos ataques continuados ao ensino primario e secundario, especialmente dende o infame decreto do plurilingüismo, aínda que se sabedes que Feijóo atribúe que a mocidade deixe de falar galego a que están fartas e fartos da política lingüística do BNG. Non hai datos cuantitativos oficiais, pero a miña experiencia na aula me di que o alumnado monolingüe en galego non chega ao 10% na universidade. O galego, sabedes que é a única lingua do Estado con estatuto de oficialidade que perde falantes. As aulas que se imparten en galego non chegan ao 25%, creo que esta é unha estimación moi optimista. Hai que dicir que no caso da Universidade de Vigo nunca se ofreceu ningún incentivo para animar o persoal docente a dar aulas en galego, como si se incentiva, por exemplo, a docencia en inglés, para captar alumnado estranxeiro a toda costa, alumnado que chega e moitas veces xa non fala tampouco moi bo inglés, pero que nin sequera sabe que en Galiza hai unha realidade propia e unha lingua propia. Non teñen nin idea, ninguén llo di. O galego está expulsado de facto do ámbito investigador. Carece do prestixio social das linguas consideradas científicas, como o castelán ou o inglés, polo que apenas hai teses que se publiquen e que se escriban en galego. E, en xeral, penalízanse as publicacións en galego por non estaren incluídas nos indicadores internacionais que son os que realmente valen. As publicacións en galego considéranse de ámbito local, e, polo tanto, non reciben unha puntuación adecuada na avaliación da produción científica. E, por este motivo, o persoal investigador, que, lóxicamente, quere ver valorado o seu labor, vese abocado a publicar en castelán ou, maioritariamente, case sempre en inglés. Sabemos que loitamos contra un proceso de globalización no que o inglés é a lingua de poder absolutamente dominante, pero non hai máis que comparar a nosa realidade co que acontece en Euskal Herria ou en Cataluña, para darnos conta de que a vontade política determina a forza e os espazos de que pode disfrutar a lingua propia na sociedade e tamén no sistema educativo. Cal é a diferenza? Pois, evidentemente, que as sociedades vasca e catalá teñen un grado de conciencia nacional e de compromiso coa defensa dos seus dereitos que lles permite dispor de gobernos nacionalistas que fan políticas centradas no país. Esta fixación lingüicida co inglés en detrimento do galego é un auténtico despropósito propio da colonización mental que sofren os nosos gobernantes e que están conseguindo contaxiarlle tamén a poboación a forza de un discurso da mobilidade académica e profesional e do emprendemento triunfal, non? E isto non é máis, este discurso non agocha máis que a expulsión de toda unha xeración de mozas e mozos que acaban abandonando o país en busca de emprego, porque aquí non se lles ofrece nada. Non sei se o lembraredes, pero a min quedoume grabado a lume. No ano 2012, a Xunta de Galiza, por mando do seu presidente, agasallou cunha maleta aos mellores expedientes universitarios do país, os premios extraordinarios de fin de carreira. E unha nai preguntaba se isto será unha indirecta. Pois non, non é ningunha indirecta, é moi directa.